portuguesa. Este país forma parte de Europa. Continente que está no hemisferio norte. O seu territorio está situado no suroeste de Europa e xunto con España forma a Península Ibérica. Limita ao oeste e ao norte co noso país. E ao oeste e ao sur co Océano Atlántico. Iso quer dicir que podemos surfear, bucear, tomar o sol. Como xa dixemos, o único país que ten fronteira con Portugal e España. En concreto, son 4 comunidades autónomas. Ao sur está Andalucía. Un pouco máis ao norte, Extremadura. Se seguimos subindo, está a fronteira con Castela e León. E finalmente, ao norte está a nosa comunidade autónoma, Galicia. En Portugal hai moitas cidades importantes, como Porto, Viana do Castelo, Braga, Coimbra ou Sintra. Como sei, vivo um poema cantado de um fado que eu inventei a falar. Não posso dar, mas ponho a alma a cantar e as almas sabem escutar-me. Chorai, chorai, poetas do meu país, troncos da mesma raiz da vida que nos juntou. Pero Lisboa é a cidade máis grande, é a capital. Está situada na desembocadura do río Tajo. Então não havia fado nem fadistas. Isto tamén quere dicir que podemos pescar. E moitas cousas máis, agora o veredes. Esta bandeira de Portugal está formada por un rectángulo dividido verticalmente entre cor verde e vermello. A cor verde representa a esperanza e a vermella a sangre daqueles que o deron todo polo país. Os 5 escudos azuis fan referencia a unha lenda sobre o primeiro rei de Portugal. Os castelos e maderos simbolizan as victorias de Portugal sobre os seus inimigos. A esfera circular amarela representaba o imperio colonial portugués na época da Revolución e os descubrimentos dos navegantes portugueses polo mundo. O himno nacional de Portugal coñécese co nome da a portuguesa. Ahora que xa sabemos como é
Portugal chegou a hora de xantar. O prato máis típico de Portugal é o bacalhau. Bacalhau con natas. Pastéis de bacalhau. Bacalhau a brasa. Bacalhau a portuguesa. Tamén hai cocido, parecido ao noso, pero portuguesa, claro. Pastéis de Belén. Viño. Viño no, que somos negros. Algún día ides a Portugal, non deixedes de visitar estes lugares. A Torre de Belén. O Mosteiro dos Jerónimos. O Castelo de San Jorge. Non esquezades a subir ao tranvía. A Ponte de Luís I. A Capela das Almas. El iglesia donde grabaron a peli de Harry Potter. A Universidade de Coimbra. O Mosteiro Tibais. A Capela dos Osos. O Palacio da Pena. En Portugal tamén hai parques naturais que son monumentos. Cando vai quitar? Que movimento. Que vos parece se vamos a Portugal? De Portugal escribírola moitas persoas. Nós queremos destacar a Vasco de Gama, que foi un famoso explorador portugués. Bárbara de Braganza, que foi raíña de España. Fernando de Magallanes, que foi militar, marino e navegante. María do Ceo, que é cantante de fados. José Saramago, que foi un escritor que lle concederon o Premio Nobel de Literatura. Isabel de Portugal, que foi filla dos reis católicos. Fernando Pessoa, que foi un poeta de prestixio. Sofía de Merovenzner, que foi unha poetisa famosa. E ata aquí a nosa exposición de Portugal. Se queredes saber algo máis, visitade a nosa aula. E se non vos deses conta, o fondo soa a música de Portugal. O fado. Portugués
Si queredes visitar algo máis, vide a nosa aula. O prato máis típico de Portugal é o bacalhau. Esta é a bandeira de Portugal. Que novidades! O prato máis típico de Portugal é o bacalhau. O C limita ao oeste e ao sur. O norte a este e ao norte. Espera. A ver, déjame remontar esto una vez más. A ver. Como a o prato máis típico de Portugal é o bacalhau. Si queredes visitar a nosa aula, o prato máis típico de Portugal é o bacalhau. Bacalhau a portuguesa. Ai, gracias. Espera. Foi. Deixa eu te esperes. Eso es todo, amigos.